Andrés Gago, sin duda, es el mejor compositor gallego del siglo XX. Y además Andrés Graus yo creo que representa algo que fue una aspiración de la música gallega, que fue este equilibrio entre lo local y lo universal. O neno enseguida mostrou unhas condicións musicais moi importantes. El había sido director, había dirigido orquestas, tenía un currículum más que aceptable. Como gran violinista que era Gaos, estuvo siempre preocupado, evidentemente, por tener un instrumento que respondiese a los requerimientos que tenía de cara a la interpretación en las grandes salas de conciertos donde estaba tocando. Conservamos un violín muy antiguo, que está ahora mismo en proceso de restauración, de procedencia alemana, seguramente intervenido en Francia a finales del XIX, y que yo me planteo si no será el violín con el que Gaos salió de Galicia, porque es un instrumento que lleva mucho tiempo sin tocarse. Este instrumento estuvo durante moitos anos abandonado, sin a restauración e mantemento correspondente, e necesita unha serie de traballos bastante profundos. A miña opción neste caso vai a ser deixar o instrumento como, neste caso, o tería Gaos cando o empregaba. Gaos fue uno de los violinistas más notables del panorama internacional de los años finales del XIX y primeras décadas del XX, y evidentemente fue un compositor que lleva a Galicia en el corazón. O estilo definido así para entendernos posromántico é constante durante toda a súa vida. É unha música que non nos deixa fríos, ao contrario. É unha música que nos comunica, que nos fai vibrar, e eu creo que ese é o que fará que Gaos sexa cada vez máis coñecido e estexa cada vez máis presente na nosa vida cultural. Sen dúbida é o noso compositor máis grande do século XX e eu penso que con o tempo, penso e espero que con o tempo sexa habitual a programación das obras de Gaos. Canto máis o promocionemos, mellor facemos, porque creo que é un músico que hai que escoitar.